Eso en indemnizacións entre os concellos de Miño e Sanxenxo xa multiplican por 20 ese 1.100.000 euros gobernados polo PP. E a noticia é que non chove no Meixoeiro. A noticia é que é noticia que non chove no Meixoeiro. Eso sí que é tercermundista. Parabéns. Os datos publicados polo Instituto Nacional de Estadística, señora conselleira, a finais de 2014, correspondentes ao ano 2013, sobre a estrutura das explotacións agrarias galegas, mostran un preocupante envellecemento da poboación agraria. Os datos publicados anteriormente foron no ano 2007. Entre estes dous anos pasou o seguinte: o número de explotacións agrarias descendeu de 88.000 a 79.000, casi 9.000 explotacións, a un ritmo anual de 1,65%. Prodúcese tamén un fenómeno de envellecemento, xa que o número de titulares de explotacións agrarias menores de 40 anos era, en 2007, 7.261 persoas. Seis anos despois, son 3.640. Representaban no 2007 8,5% da poboación agraria os mozos e mozas menores de 40 anos e no 2013 era o 4,68%. Pola contra, os maiores de 60 anos e os de 60 anos pasan de representar o 51% ao 59%. Casi o 60% da poboación dos titulares de explotacións agrarias teñen máis de 60 anos, señora conselleira. A superficie agraria útil tamén baixou casi 100.000 hectáreas menos e por primeira vez en moitos anos tamén baixa a superficie agraria útil por explotación. Isto é un feito inédito en moitos anos. Ben, estes datos falan dos efectos das políticas do Partido Popular no goberno sobre o agro. Mais ben, ou a ausencia delas, a ausencia de vontade ou a ausencia de capacidade para cambiar esta realidade. O certo é que os resultados están aí, están a provocar a destrución do agro e do rural a través dunha especie de reconversión encuberta. Demostran que hai moita xente na actividade agraria que está agardando simplemente para xubilarse e que a xente moza ou ben non se incorpora a pesar de estar en tempos de crise e buscar solucións laborais ou non se incorpora ou fracasa no seu intento. Preguntámoslle que vai pasar en 5 ou 6 anos, señora conselleira, con estes datos. Que vai pasar de non tomar conciencia da gravidade da situación e cambiar radicalmente de políticas? Como valora estes datos, señora conselleira, e que vai facer para mudar esta realidade? Moitas gracias.